Hoxe María Luz Fernández recollía a cesta de campaña de Nadal que está levando a cabo a AECH na Vila do Asma, correspondente ao sorteo de onte. Tartas, bebidas, embutidos, queixos e turróns son algunos dos produtos que conteñen estas cestas. Un agasallo que a afortunada do sorteo acollía de moi bo grao. Bueno, María Luz, contenta, supoño? Sí, pois claro que estou encantada. Cando botas o papeliño ali parece que hai tantísimas que nunca che vai a tocar, pero sí que algunha vez toca. Bueno, comentábame antes que xe tiña tocado algún lote outro ano. Sí, tocoume hai uns anos, sí que tamén houve así algún tipo de promoción, non sei se era por Navidades ou por que época era, pero sí que era a asociación de empresarios, así que me tocou un lote de unhas botellas de viño ou algo. Eso significa que suele participar sempre nestas campañas? Sí, porque merco o que podo aquí no comercio local, que me parece que repercute sempre no pueblo, así que compro. Bueno, pois que siga xugando e que disfrute desta cesta. Bueno, pois moitas gracias. Disfrutaremos os demais tamén, os da familia. Gracias. Bueno, gracias a vos. Moitas gracias á asociación tamén. Este Nadal ten premio. Merca enchantada nos comercios do Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra e participa no sorteo de 15 cestas de Nadal e 2 vales de 250 euros. Os sorteos, como sempre, en Tele20. Mercar en Chantada este Nadal ten premio da man da Asociación de Empresarios de Chantada e o Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra. Procedemos ao sorteo da cesta de Nadal de AECH de hoxe martes 27 de decembro. E a gañadora é Antía Cidre, con número 57.163. Noraboa, Antía, e lembren que todos estes vales quedan para o sorteo do segundo vale de 250 euros de AECH. Este Nadal ten premio. Merca enchantada nos comercios do Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra e participa no sorteo de 15 cestas de Nadal e 2 vales de 250 euros. Os sorteos, como sempre, en Tele20. Mercar en Chantada este Nadal ten premio da man da Asociación de Empresarios de Chantada e o Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra.